Durante toda esta semana o San Martiño deixouse notar na Praza de Abastos, pero este ano saía máis caro co anterior. As castañas, por exemplo, están máis caras e a colleita non foi demasiado boa. Xa se van vendendo algunhas porque veñen os máis gustos, claro. O que pasa que, bueno, este ano son regulares, tampouco se pode dicir que é unha belleza, pero non é a miña, senón é general. Entonces, bueno, pois, teño unhas a 4,50 e outras a 3,50. E, bueno, vaise vendendo, xa ves, esa cistiña hoxe xa marchou. E, bueno, esperemos que estes días se vendan bastantes. A ver, unha xente xa vai levando. Tampouco levan moitas. 2 quiliños, 1 quiliño, 3 quiliños. Algúna xente medio quiliño como pode, cada un vai levando o que pode. Pero, bueno, outros anos vendíanse máis. Por mira, comparado co precio do ano pasado, máis caras. Anco ano pasado tamén xa estaban, bueno, e tampouco eran grande cousa. Levamos 2 anos así un pouquiño raros. Pero, bueno, a tempo, xa ves, non choveu, e veña calor non pasou cas castañas, senón con moitas cousas. A finais do verán, as empresas dedicadas a comercializar castañas de diferentes partes de Galicia advertían de que a seca que estábamos a padecer ia repercutir directamente na colleita deste ano. A meteoroloxía facía esperar que a colleita non sería moi xenerosa e o calibre tampouco. Verdad, bueno, vaise vendendo, non é outros anos. Este ano sale un pouquiño máis mala que outros anos, é un pouquiño máis cara, hai menos. Entonces, bueno, pero sí, vaise vendendo os fines de semana, sobre todo, para magostos así de casas, e despois, bueno, temos bastantes encargas para magostos de asociacións, para o sábado que ven, sí.